Porque estas festas son de noite e pasar toda a noite sin dormir, e despois chegabas a casa, había que... Tíamos cuatro vacas e a pensar, os niños eran pequenos. Cantos nenos tes? Teño oito fillos. Oito fillos. Catro vacas. Sí. <laughs> E moita festa nocturna. Eso é difícil de casar unha cousa coa outra, eh? Claro. Non? Sí, é verdad, sí. Cantos anos tiñas cando dixeches que non tocabas máis? Tería 80 por aí cerca. No, 77. 77. Foi cando parei de tocar. Tirei hasta 77. Bueno, pois desde, vamos a ver, desde os 9 anos que creo que Sí. alguén che mercou esta gaita, esta misma, Sí. hasta os 77, xa foron anos tocando, eh? Foron moitos anos, sí. Pero ahora hai que seguir. Mira, esta é a primeira gaita que tiveches, non? A primeira gaita no. Facera un carpinteiro e eu co aquel aprendín e pois esta compreina un que marchaba para o estranxeiro, un tal Tanicho, eu coñecía a gaita esta que esta, o gaita que toca bien. E destas é a que teño sempre. E cando a compraches esta? Ai, va moitos anos, foi al acabarse a guerra civil, por aí sería. Está, mirade, está marcada, marcada de tanta festa, eh? Porque isto foi, isto que ten aquí é un arranxo que se lle fixo despois de que lle pasou? E esto foi en Torga, me parece. En Torga, que deixei allí onde estaba sentado e eles siguieron bailando, toleando e Toleando. Claro, e pisárona, hasta que vin que cando volvín estaba, e estaba rompido por aquí. Pois vaya disgusto, non? E despois levei a un hojalatero. E fixéronlle aquí un amaño. Sí. E sonaba igual despois? Non suena igual agora. Sí. Igual. Esto está bien. Fálame da primeira gaita, a primeira que me dixeches ti que che fixera un carpinteiro. Con ayuda del carpinteiro. Que axuda un carpinteiro. Sí, <laughs> pero era eu. El que dirigía el trabajo era eu. E cantos anos tiñas daquela? Pois de 7 para 9, por aí. Entre 7 e 9 anos. E que ibas a dirixir ti con 7 e 9 anos, <laughs> Clemente? Ti sabías sí, como pero se había facía outro, aquelo? Había outro gaiteiro vello, no, había dous ou tres, pero había un que tocaba moi ben un tal José García, tocaba bastante bien. E ya, claro, eso saíu aos argentinos, eso quería o gaita, e en casa non quixeron comprarme, hasta que despois un que marchou pa comprei a un tal Tanicho. E esta. Mira, aqueles gaiteiros vellos que ti dicías que oías cando tiñas 7 ou 8 anos, onde tocaban? Onde os escoitabas ti? No baile que había todos os sábados baile nos pueblos. Nun pueblo noutro. E como ese Juan de Oría estaba no meu pueblo, pois aprendí aínda mejor. <laughs> Como era a vida daquela época? Falamos de cando ti, vamos a ver, naceches no ano 20. Sí. Tes 89 anos agora, valos facer. No ano 20, naceches en Vilouxín, sí. que é o que se chama o lugar no que naceches, que agora, por certo, ten unha parte que está cuberta por un embalse. Sí. Como era a vida en Vilouxín hai 70 anos ou 80? 80 anos. Pois que máis dá que era unha vida moi distraída, sin, vamos, sin tener acuerdo de llegar a otro punto mejor ni nada, pero moi tranquila e moi amigos uns de outros. Mucha sociedad que había juventud moi unida. Eu nunca vin reñir a naide, máis que todos era que quería diversión, e había un sitio bueno e case todos os sábados, domingos, pola semana había baile. Había outros dos gaiteros buenos no pueblo. Había festa moitos días a semana, sí? Sí, todas as semanas de invierno. De inverno. Sí. En verano porque había, daquella echábase mucho centeno e trigo había que segar e la hierba, entonces, e estaba toda la gente que non había pa onde ir. As casas estaban llenas de juventud. Daquela estaban todos mozos aínda nos lugares onde naceran e claro. Sí. Había moitas mulleres e moitos homes. Había mucha diversión e se vivía bien despois de que non tían con qué como tenemos ahora, tractores. ni. Nin coches, <laughs> nin nada. Traballábase máis físicamente, pero andábase máis pousado, máis relaxado, eu creo, sí, non? E aquella amistad entre todos tamén valía moito, que todos os días nos juntábamos a juventud todos juntos. E hacíamos bailes e un íbamos jugar as cartas ou asar las castañas e vino e sempre había. Eso perdémolo, verdad? É unha pena. Se perdeuse, sí. Ti cando miras a xente nova ahora, aquí, No, no. aquí somos un grupo. <laughs> E dicíamos antes, se nos puxéramos todos nunha leira a traballar, e dicíasme ti, bo, pero antes traballábamos máis e sin embargo tiñamos menos cousas. No, eso é verdad. Non teníamos nada. De tanto como se trabajaba, eu non pasaba a creer. Pero tamén hai outra cosa, que daquella non había pensiones. E ahora entonces casas hai mejor un viejo ou dous, ou se quedaron solteros tantos cobrando. E todo o que se comía era o que se producía na casa. Sí, as castañas había que recollelas e sacudilas arriba todos. As castañas valían moito porque se engordaban los cerdos. E la carne de las castañas es moi dulce, el tocino e el jamón. Ti sendo neno ibas a apañar castañas? Sí, soltaba eu castañas e despois sacudí bastantes tamén. Cando era máis grande. E E se apañaban todas. como se facía? Ai, mira, que nos caeu o viño. Non importa. Sí. Non importa, bueno. Sí. Abríase como se abría o ourizo da castaña? Como se collían? No, tú subías al castaño y con las varas empezabas a sacudir, hai que esperar que teñan algo maduros. E bajábanse, logo se apañaban los orizos pa que se ponían un montón a ferventar aí. E las otras que llamamos de destelo, las llevabas pa casa. E aquellas comías de ellas y las que sobraban se las daban a los cerdos. Como chamabas as de destelo? Sí. As de destelo que eran? As mellores? Las primeiras que caen. As primeiras. Antes de variar. Despois van orizos e todos para la corripa. E aí a ferventan. E aí, entonces pues, se mallan e aquellas duran máis que las otras. Ajá. E esas repartíanse ao largo do inverno e do... Sí, se hacía el magosto. E tras del magosto el baile. E todo era festa. E o canada de viño, de bon viño, porque aí era un sitio de viño moi bueno. E sempre, e la gente moi unida a beber en el baile. E ti que viviches, vives en Asturias, pero levas boa parte da vida en Asturias. É diferente, eran diferentes as festas que había na zona de Galicia da zona asturiana, por exemplo? Bueno, allí vamos en la línea que juntan los dos poco. Poca diferencia. Poca diferencia hay. Ahora que es más completo lo de Galicia. Que queres dicir máis completo? <laughs> Que é máis completo? Sí, la diversión más completa. Por qué? Porque son más del baile y de estar todos juntos. Estar todos juntos de aquella la juventud, hablo de la juventud. En Asturias non se xuntaban tanto. Era más individual. Yo ¿Ah, sí? iba a tocar a los dos lados y era más individual en Asturias. Xuntábase menos xente nas festas nas polas vilas asturianas, sí, por exemplo. porque en Asturias é raro que fose un viejo siquiera a mirar el baile. Cuando la zona gallega eran los que primero hacían el baile y traían una cañada de vino cada viejo pa el baile e a beber. Os vellos gustáballe tamén. Sí, sí. <laughs> O sea que os mozos armábana, pero os vellos tamén se aproveitaban, sí, non? Sí. Mira, cando te fixeches, digamos, ti gaiteiro profesional? Cando dicías, eu voume dedicar a tocar a gaita? Fue desde que vi de la mili. Marché de... Todavía non tiene 20 años para a guerra. E tuve 7 años, pois iría despois en el año Bueno, foi 41 despois de 45. despois de vir da mili. 45, máis bien, sí. E antes deso que facías? Tocabas en algún sitio ou non? Xa tocaba, sí. Recordas o teu primeiro sueldo, o que che pagaron? Sí. Me acuerdo que non sei se irían 2 pesetas ou 7, por aí andai. Entre 2 e 7 pesetas. Sí. Sempre te daban propina tamén. E despois había sitios os que se iban máis veces, non? Os sitios cercanos, pero é certo que se andaba moito. Claro. Tiñades que andar Sí, sí. cando te chamaban para unha festa. Onde máis Lejos era vir a Balouta e a Murias. E aí tía que ir sempre. Además me llevaron pa Murias, teníame aí continuamente. Murias, que é aquí donde estamos. É aquí onde estamos, pois. E levabas cantos anos sin vir? Claro que levo moito tempo sin vir. Fíxoche ilusión vir aquí? Sí. Sí, aí que preciábame sempre mucho. Venía el tamboriteiro comigo e aquel emborrachábaseme e yo seguía con la fiesta. Sigue eso que tocaba col pedal, el tambor nada más. El bombo. Pero hacía música igual. Mira, e as pezas que tocabas había, imagino, muiñeiras, xotas, e tamén había pezas que escoitabades na radio. No, máis ben son casi todas as que vin, as que había daquela na radio. Na radio. Ti muiñeiras e xotas sabes tamén, pero Sí. sabías máis das outras, as que tiñan máis éxito, cales eran? As del pueblo. Sí. <laughs> Lo que pasa que un gaiteiro ou calquera músico traendo cancións nuevas siempre tiene máis cabida. A xente gustábanlle as pezas máis actuales, máis modernas dese momento. Sí, el cambio del baile, facer el cambio del baile. Porque está siempre, se vas a estar siempre tocando, bailando la muiñeira e eso, tamén sale cargado, sale demasiado. Entonces, tiras unos minutos ou eso bailando el suelto y anímase la gente, pero después pide un paso doble ou un vals que vaya máis descansada la gente. As pezas eran as que aprendías na radio, que imagino que aprendías ti solo, de escoitalas, e as outras, as muiñeiras que aprendías dos gaiteiros vellos, e de teu avó, aprendeches algunha de teu avó? Porque teu avó era gaiteiro tamén. Sí, pero nunca desarrollou. O tío Miguelín. <laughs> Miguelín. No, era un cantamañanas. Non? <laughs> Cantamañanas, por qué? Por qué? Porque liro, liro, nada máis. Liro. Liro, liro, pero non iba máis. Claro. É verdad. Sí, claro, la gaita hai que tamén pisar las notas todas que ten. E pa tocar bien una pieza que pide las notas altas, ten que responder la gaita bien arreglada. Yo conocí muchos gaiteros, pero non manejan el requinte que llamamos, que son las notas altas. Como la campanera e así moitas cosas, fai falta, pois, entonces, claro. Claro, e iso como se manexa? Como Moi ben. Tocas con estos dedos del fondo, e tapas el de atrás e toca las notas altas todas. Ajá. Dililín, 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 dililín. <laughs> Ya está. E como ayudan los tambores valen moito para estas canciones. Eu é que nunca oín tocar el campanero ca gaita. Tócasme un cachiño? Sí. Sí? Tócasme. Sí, sí. Pasa que necesitábamos mollar a palleta. Chegarános este viño que nos quedou aquí. Aquí o tiramos, <laughs> tiñamos aquí un vaso de viño para preparar a palleta. Tes que volver a mollar a palleta. Chegaranos. Sí, chega. Chega. Este é un proceso que aínda nunca vin, o de mollar a palleta. Porque está seca. Canto tempo leva sin tocar esta gaita? Levará ahora un año ou máis. Un ano? Sí. Sin tocar nada de nada? Sin tocar nada, nada. E por que non tocas nada de nada? Porque ahora non. Ahora non quero tocar, oh. Ves que estou jubilado. Pero que por eso tes máis tempo. Con 87 años que máis que Vas facer 89, non me mintas, non seas coqueto, sí, eh? 80, bueno, eso sí. Vas facer 89. Sí. Mira que non houbo ningún gaiteiro que tuvese tantos años como eu. Según me acordo dos que había, tamén serían máis viciosos que eu, porque <laughs> os vicios hai que pagalos. Os vicios hai que pagalos, <laughs> sí, tes razón. Bueno, vamos tocar o campanero, eh? Sí, a campanera. A campanera, é verdad. Eu nunca oín tocar a campanera ca gaita. Pero este tiene que estar el tambor de tero. Bueno, pero para facernos unha idea... Que lle pasou? Que lle pasou? Que non me iguala. Eso por estar un ano sin tocar. Clemente, por estar un ano sin tocar. A gaita ponse mimosa por estar un ano sin tocar. Dicen que é como as mulleres tamén, se non... Que as mulleres tamén non se poden... Vamos, dalas por retiradas. Bueno, dixeches aí unha pillería finamente, así suavemente, pero entendémonos, eh? Sí. Cal querías que tocara? Campanera. Facía falta os tambores. Quen cantaba eso? Cantaba o Joselito, non? Bueno. Igual me sona a min, non me fagas moito Non caso. sei. Non me fagas moito caso. Pa min que a cantaba o Joselito. Mira, estas cancións tiñan máis éxito no baile ou as muiñeiras e as jotas? No, como suelto nada. Pa animar el suelto é onde gozaban ellos e pa mí era mejor, porque despois tardábamos, se cansaban, despois iban buscar a canada de viño e... Primeiro había que cansalos. Sí. Despois que foran buscar o viño. Sí. Despois sí. E despois quen ganaba? Os bailadores ou o gaiteiro? Quen se cansaba antes? Todos. Elos a mí non me cansaban, pero digo, nunca cansei eu tocando. Pero elos tampouco cansaban. Sí, va. É que eran moitos. No, además que elos tían el asunto de que vía outro, deixaba, pedía favor e bailaba coa moza el e el outro. Pedía favor era pedirlle a parella. Sí, pero, sí. Claro, por iso digo que eles eran moitos e descansaban, pero ti eras ti solo. Eso, sí. Eh? Claro. E daquela, canto cobrabas ti por ir a unha festa desas? Pouco dinero daquela. Bueno, iso que el dinero daquela valía moito, pero pouco che sería. Serían camín de 50 pesetas ou por aí. 50 pesetas. Cada sábado, máis ou menos. Sí. E despois ibas a festas máis grandes, a romerías onde che pagaban máis ou non? Iba así aos pueblos, ás festas del pueblo. E aí pagábanche máis? Sí, pero que tamén eran 2 días. Claro. Claro. Sí, sí. Cantos días podías botar fora da casa? Porque a min dixéronme que tiñas temporadas que a veces botabas 5 ou 6 días sin ir á casa. Sí. Claro, pero eso é cando iba lejos tamén. Ibas camín de Torca, queda lejos. E que a Murias de Rabia tamén moitas veces. No mulo. Na mula. Tía mula, sí. Como se chamaba? Non me digas agora, non sei como se Non me digas que non te acordas como se chamaba a mula as veces que foi contigo. Sí, pois non sei. Que lle pasaba a aquela mula cando querías deixala? Non me quería máis que a min. Oye, non quería máis que a min. E agora, pero tú sabes que pa montar e parar non se movía, amigo. Esperaba a que estuvese bien seguro e non quería a nadie máis que a min. E non, el mular non le puedes pegar nunca. Non sabías? Se le pegas te las tiene guardadas todas. Algún día te va a fastidiar. <laughs> E non haces nada de ellas. E esa mula conmigo hacíalo todo. Ponía el carro, comprárale un carro de Fonsagrada e sacábales todo el abono de casa, traía el segado para... Había 6 vacas e todo lo hacía enseguida. Como, mejor que un tractor. E levábate de festa? E levábame de festa. Pero nas festas sí que el pasaba negra. Por qué? Porque quería estar comigo e Claro, tío mimada, é que el mular non le puedes pegar nunca, mas que tes que darle cariño. E cando tocabas a gaita, a mula facía ruido porque quería ir pa anda Clemente. Sí, sentía a gaita, sí. Vaya, vaya. Pois sí que era unha boa compañeira, porque cruzar todas estas montañas. Sí. Imagínome ás veces en inverno. E un mal tiempo e ir de noche a lo mejor e claro que todas as veces chegaba con 2 horas de noche. E aí eu iba tranquilamente de caballo que nada. E non tiñas medo? No. Porque había gaiteiros que dicían que había lobos por esta zona ou... A los lobos los siente ella enseguida antes que tú. A mula, claro. Sí. Cuando había mulos, cuando había lobos, pero los lobos quieren ver y non ser vistos. Sabes? Pa gazapar ou hacer buscar la comida, que a lo mejor encuentran ganado, lo matan enseguida. E cando volvías para casa das festas eran as 2, as 3, as 4 da mañán. Máis, as 5 ou as 6, menos de eso nada. Menos das 5 ou as 6 nada. Sí. Mira, Clemente, e na casa? Na casa, pues... Que pasaba na casa? Porque na casa había nenos, na casa había unha muller. Sí, pero ya, como era tantas as veces que salía, ya estaban... A todo se acostumbra, bueno. E fui máis de soltero que de casado, tamén, a las fiestas. Eu remítome ao que dixeches ti antes, que a gaita hai que atendela para a muller tamén. <laughs> Claro. Non dixeches ti? Eu non sei a túa non protestaba nada, non decía, ai Clemente, non marches. No, la verdad que no, nunca me protestou que non fose a... Sabía que iba a ganar el dinero e que era pa casa pa todos. Claro. E os fillos? E os fillos menos. Os fillos son unos santos todavía hoy. Todos. Tuve unha suerte con todos. Mira, outra cousa que me dixeron é que nasquelas festas, oíno, non sei se é verdade ou non, que non había festa boa na que non houbera paus. Bueno, sí, hubo a temporada, sí, que a gente estaba, eu non sei de que maneira estaba, que non tía educación. E había pueblos máis sinvergüenzas que outros. Pero despois foi calmando todo. Porque los que buscaban eso, los que buscaban jaleo nesos bailes, enseguida fuera. E se non iban polas buenas, iban polas malas. Se acabou enseguida, entonces. Eran diferentes as polavilas as que ibas, as de antes da guerra e as de despois da guerra? Porque a guerra eu creo que cambiou moitas cousas, Sí, non? a guerra trouxe todas as consecuencias. As polavilas de antes como eran? Pois con mucho máis armonía, máis libertad para todo. E bueno, en su sitio. E eso en que se notaba? Que a xente estaba máis tranquila ou máis divertida ou que se facía máis? Estaba máis educada. E non había enemigos. Tamén sería iso. Como se vivía máis mal que despois tamén estaba xente mejor. Había máis educación e necesitabas máis del vecino e todo eso. E despois veu a guerra. E a guerra a ti pilloute sendo un mozote. Como recordas ti? Recordas o día que declararon a guerra, que dixeron sí, que estabas... El 18 de julio. E recordas que facías ti ese día? Como que estabas facendo? Bueno, ese día xa o sentimos na radio e todo, pero aínda tardaron, hubo os anos de guerra antes, e fun, como soy del 41, fun máis tarde. Fun das últimas quintas. Pero ti xa sabías que tiñas que ir. Sí. Por calculando. Claro. <laughs> Primero movilizaron el 40, iba el 38, el 39 e el 40. Había tres quintas. E eu fun al 41. Pero cando fomos nosotros xa sabía que elos tían que perder porque elos non tían aviación nin artillería. Ti loitaches no bando nacional. Non sei como resistiron tantos años porque daquela nosotros antes de tal de vir aquí desfaía toda a aviación, artillería e aviación. Era la aviación de nosa parte dela. Clemente, e como... E que eu esto, claro, como vive un rapaz de 18 anos tiñas, aproximadamente, sí, que sabe que vai ir á guerra? Bueno, pero como iban todos, como había tantas quintas que... Pero había xente que tamén escapaba, que non quería foi ir. Na última quinta e xa se mejorara moito. E nosotros víamos que ganábamos porque para nosotros como guerra non era, porque tíamos con que defendernos, estaba aviación e artillería, como acabo de dicirche, que antes de vir aquí deshacía todo. Escurecía e descargaban todos tantas bombas aí e llegábamos e non encontrábase un enemigo. Claro. E realmente eran enemigos teus, Clemente? Quero dicir, ti creías... No. Creías que estabas en ese bando porque realmente estabas defendendo algo que creías ou porque che tocou aí? No, aí había dos bandos, sí, pero non é que houbese rencillas ni eso, pero elos foron os que sufriron a guerra peor que nosotros, cos nacionales porque elos non, como che digo, non tían aviación nin artillería e resistiron 3 años, eh. E nosotros estaba Alemania, Italia e hasta os moros tamén, que os moros non valían nada máis que para roubar nas casas e ir e meterse coas mulleres. <laughs> Que sempre costía. Claro, claro. Así che foi. Mi má, a min contasme estas cosas e sóname así casi como unha película, non? Que o vimos na película, pero como se ve todo eso desde dentro? Tuveches medo eso, moitas veces? No, medo, eu medo nada. Nin tían tampouco, pero porque daquela nosotros el peor foi pa zona liberada, almás, como nosotros estábamos nos nacionales, pois... En que zona estabas ti loitando? En que zona? En Teruel. En Teruel. E el Escandón. E aínda foi peor el Escandón que Teruel mismo. Exacto, el Escandón. E chegaches a estar na fronte a disparar. E estou herido de... Soy mutilado de guerra. Está bien. E disme que non pasaches medo. No, non pasei medo porque que cando eso non te xa te preparan. Xa te dan que beber e que comer, xa te preparan. E como te preparan para eso? Porque dannos a bebida e danos a comida tamén, a lo mejor. Xa te preparan, que va. Miedo non hai ningún. Cando pasa un avión por riba de ti, non sei, descargando bombas, como non vas a ter medo? Sí, pero para eso non sabes xa que hai que tirarse rapidamente a defenderte, meterte junto a la pared, non quedar a vista. Claro, esas bombas sí que la aviación fizo mucha máis que la artillería. Ti viches caer algunha cerca? Sí, oh. E como é iso? Eso cando cae escurece, cando cae a bomba desas escurece e explota tres veces. Claro, claro. E ti esas cosas aínda che veñen á cabeza algunha vez? Aínda pensas neso ou xa non? Eso olvídase. Non creas que moitas veces me acordo. Acórdaste? Sí, e outras veces soño aínda soño moitas veces. E que soñas? Col asunto de agacharme, de que están en tal sitio e non é nada deso. Eso era el primeiro, ahora xa non, sí. No, pero... E non che daba pena a veces pois ter que pelechar contra alguén que co que non tiñas tampouco nada en contra personalmente, quero claro. dicir. No, non tíamos nada. El tío, te la verdad que lo menos cuando me tocou a mí, soy del 41, e estaba Italia e Alemania e África, todos en contra da zona liberada, que os non sei por que non se entregaron antes, porque sabían que tían que perder e lucharon hasta a última hora. Que pena todo eso, non? Sí. Que cousas estropeou a guerra, Clemente? Pois estropeou os pueblos enteros, el personal, la gente, que eso foi moi cruel. Non tenían por qué hacer eso. Claro, la gente civil non tiene por qué machacarla así. Se te quejasen ya en el frente, vienen a por ti, tes que defenderte ou eso. Pero meterse con la gente civil, pasaron o peor. Y la hambre que vino después. Porque nadie comerciaba con Franco. E tuvimos mucha fame. E cavaronse todos os montes con el chapo, con la izada, para poder comer pan después. Houbo que volver a traballar os montes. Claro, Acabé en el monte, e los otros. Canto cavaches, canto? Sí, moito. Partíamos primeiro a partes iguales e pois el teu tallo pois se venga a cavar. E estaba todo o monte dando centeno e trigo. E as festas, dicíasme que as pola vilas tamén cambiaron, que a xente andaba tamén con máis cuidado, porque ás veces tampouco permitía a Guardia Civil facer esas eran festas. os falanges os peores. Os da Falange. Sí, os falanges. Creo que a ti alguén me dixo que te levaran algunha vez os Sí. da Falange con eles por estar tocando. Sí, oh, moitas veces. Cóntame eso. Esos chegaban e mandábanos pa casa os máis e a mí levábanme con eles pa que non volvera a salir, entonces. Pero levábanme pa el cuartel un pedazo, pero nada, nunca me pegaron tampouco, por que me iban a pegar? Non sei, pero había moita xente que non tiña por qué, pegábanlles. Sí, pero era así, se eran socialistas. Se non eran, se non o fueron, como daquela botouse pa izquierda tamén. Por eso. O sexa, que estabas tocando, aparecían os da Falanxe e po cuartel. Sí. E deshacían al baile, pero se os levaban, como che digo, se os levaban e os fartaban ben, non deixaban así. Como se os fartaban ben? Se lles daban de comer e de beber? Claro. Mira que listos eran, eh? No, e levábanos pa casa e comían, pero que era, e xa che digo, estábamos racionados e había pouca cousa, e meter 10 falanges na casa comían el jamón entero, e comían o que había. Home, 10 falangistas comerían un xamón. Claro. Que barbaridad. Sí. Que barbaridad. De eso pasou bastante. Mira, e daquela cantabas e tocabas ao mismo tempo. Faime un pouco, un cachiño, por favor. Pódesme facer unha peza na que cantes e toques ao mesmo tempo? Non sei. Non, non quere. Que vas tocar? Que vas tocar, Clemente? Un paso doble. Un paso doble. No voy a pedirte que seas perfecta, ni que por mí cambies tu forma de ser, pero sí me gusta un grano de arena que para lo nuestro nos puede ir bien. Sé que no es sencillo vivir en pareja, eso significa perder libertad, pero no me importa si gano otras cosas que tú solamente me las puedes dar. Solo te pido que me hagas la vida agradable si decides vivirla conmigo. Solo te pido que me hagas la vida agradable si decides vivirla conmigo. Faltan os tambores. Pero iso é dificilísimo. No. Porque, como que no? Tes que cantar e coordinar o de soplar e apretar o folo ao mesmo tempo. Sí. Se tocara os tambores estaba mejor. De onde sacaches ti eso de cantar e tocar ao mismo tempo? En la radio. Ah, no, as canciones. As canciones son de la radio. Pero o estilo de tocar e cantar ao mismo tempo? Dixeches ti. Eso pide la juventud. Pedío nos bailarins. Sí, no, era cousa mía que non te aguantabas. Pa divertir a xente. Claro. Vas tocar outra? Exactamente. 89 anos. Viviches épocas duras, épocas mellores, foches á guerra, tocaches a gaita, anduveches de festa. Sí. O que che queda, que che gustaría facer con el? O que me queda ahora, pois ahora non tengo, non, vamos, non tengo que estoy tranquilo con lo que sí, con esta vida ahora. Que non tengo acuerdo de que me voy a poner mejor, nada. Yo nada más que tenga la salud pa aguantar, que non tenga que vamos, pasar mal, pa morir haberá que pasar moi malas cosas. E estás contento con eses 89 anos que levas vivido? Sí. Non cambiarías nada? No, estou moi tranquilo, moi completamente, que mejor non me podía ir. Ahora estoy viviendo muy bien. Según se miro la lista para atrás. Que? Non hai forma, é mucho mejor ahora que nunca. Sí? Sí, oh. Estás no mellor momento? Sí. Sobre todo cando vai a Fonsagrada a comer o pulpo. Sí, tamén. Eh? Claro, tamén, sí. Ahora se vive bien, no, los viejos también, pero todo el mundo vive de otra forma. Sí, oh, mejoró la vida para todo el mundo, eso vale mucho. Claro. Claro, mira, tanto como se trabajaba no menos antes, no había un cacho que non tuviera trabajado. Todo, y bueno, tamén estaban las casas llenas de gente, 7 ou 9. Pero ahora non se trabaja nada nos pueblos. Xa, pero é onde mejor se vive. Pero o problema é que ahora vai a monte. Estamos en crisis, Clemente, estamos en crisis. Estamos en crisis, sí. Pero hai jubilados, en cuanto paguen aos jubilados, estamos bien. Os jubilados, sí. No, pero el jubilado estamos en casa, tal como yo estoy cobrando, y la muller, y sobranos pagar a los hijos todavía. Claro. Sí, las pagas fueron los que arreglaron la vida. Eu digo siempre. Eu nací meu suegro con 80 anos, iba con las ovejas. E ahora non hai ovejas en casa, nin cabras, ni nada. Más que sí, tenemos vacas todavía. Tenemos 6 vacas todavía nosotros. Pero vivimos ben, eh? Pero non se ordeña siquiera. Se compra la leche e se pa los xatos. E poderemos seguir así, Clemente? Eu creo que sí. Hai moito tempo que dice que va a peor, que va a peor e que todo esto, pero cada vez sigue se viviendo mejor. Sí, hombre. Entón iso da crisis que é? Eso de crisis, qué sé yo, eso de crisis é mala palabra. Sí, eso sona chungo, eh? Sí. Sona fatal. Sí. Mira, vámonos a olvidar da crisis e vamos buscar os bailadores que aquí en Murias creo que hai uns bailadores tremendos, non? Sí. Pois vamos buscar os bailadores e bailamos un pouco. Eso. Non? Sí, hai que... Pois veña. Sí, imos alá. A ver, upi. A ver. Estás? El callado non lo trae. Sí, témolo aquí. Está, sí, temos todo. Gracias. A ver. Que nos juntemos al año que viene otra vez juntos. Cuidado, eh. Sí.